Estamos en Ribadavia, no Instituto Iaso Ribeiro, e imos falar sobre os cartéis do maltrato que realizamos aquí todos os anos. O tema do concurso era tratar de mostrar o que sofre unha muller diariamente por o maltrato de xénero. É un tema que está á orde do día, co que convivimos todos, e os profesores pois queren facernos sensibilizar co tema, e tratámoslo primeiro na aula e despois levámoslo a cabo cada un por a súa conta. Nós temos que pensar en todo, no slogan, na parte gráfica, en todo. O slogan puxen non te deixes golpear, pois era un cartel moi simple, porque non creo que sempre faga falta violencia, xente sangrando, nin nada. Os cartéis axudarnos a profesora de plástica a facelos, podemos ir aos ordenadores, podemos facer collages, cartulinas, todo que con plástica. Home, as técnicas que empregamos depende, cada uns que se lle deben dibuixar fano a mau, outros buscan información na rede, utilizan programas de ordenador para facer os máis logrados. Depende das habilidades de cada un. Polo colexio expóñense, e se é polo concello, como foron anos atrás, poñíanos por todo Ribadavia e polas tendas e así. O meu slogan era vouche dar o meu cariño, era un ramo de flores cun puño que saía polo medio, que significaba un pouco que o cariño dun maltratador non é real e non é de verdade. A xente, bueno, veos, e claro, hai xente que sí, que se dá conta de que é malo e tal, e nós o que intentamos facéndose é que polo menos se conciencien. A violencia de xénero é un tema que está moi ao día e que está moi ben participar todos para axudar a todas estas mulleres que están maltratadas por os seus homes e non merecen ser tratadas así. Ben falado. Nel ponse a comida antes de comela. Prato. Poñémolo no inverno para non termos frío. Xersei. Es como sabes. A min gústame escoitar os vellos porque sempre se aprende moito. Cando paso por Ribadavia sempre me acorda unha vez que pasando por ali estaba un vello sentado coa súa neta e díxolle: non comas esa mazá que está melada. Melada quere decir mazada. A min gustoume a palabra e senteime cabo del. Acabei falando con el. E daría un pouco, el, para decirme que alguén era indiscreto e que non sabía guardar un segredo, díxome: ese non garda as augas como os rapaces vellos. Que expresión máis bonita. E daría un pouco, a neta díxolle: ai, que me quedou esta perna adormecida. Entón el colleu unha puxo adiante de pé, deulle unha palmada na perna e díxolle: desentomécete pé, que aí ven Santomé cun carro de toxos que che vai queimar os osos. E deulle outra palmada e mandouno correr. E a meniña ría e coxeaba. Pero Santomé acabou obrando un milagre en poucos instantes. Eu tiven que despedirme e marchar a anotar isto que lle escondo, porque senón esqueceríame. Non hai como falar cos vellos en Ribadavia ou en calquera parte. Agora.